Saúdos, familias. Como prometiu Eve Veda, hoxe imos contar todo o que necesitades saber os amigos de Veterinario de Familia sobre os coronavirus. Se para vos os animaliños forman unha parte da vosa familia, este é o vosa canal en YouTube de Guillermo Campos, Veterinario de Familia. Imos pasar un ratiño en familia. No vídeo do parvovirus, da parvovirose, que vos invitamos a ver, pois nos explicamos un pouquiño que é un virus. Os coronavirus son unha familia de virus. É unha familia que ten varios tipos. Pois os alfa, os beta, os gamma. Os gamma son propios de aves e os alfa e os beta son propios de mamíferos e, en principio, parece que proveñen todos dos morcegos. I'm Batman. Cada especie de morcego ten basicamente o seu propio coronavirus, hai máis de 1000 especies de morcegos. E algúns destes coronavirus conseguiron aclimatarse en varios momentos da historia, a partir de hai 5 ou 6 mil anos, a diferentes outras especies. Me jodió bien. Así, pois, sucede que temos enfermedades por coronavirus pois nos porquiños, que lle fai diarrea, nos becerros, que lles fai diarreas, pois nas persoas, que nos fai o resfriado común. Non é o COVID, pero todos máis ou menos xa pasamos seguro algunha infección por coronavirus. Bueno, en outras especies, pero a que menos importan son os cans e os gatos, creo. Sí. Correcto. Pois mirade, pois explico-vos. Nos cans hai dous tipos de coronavirus. Uns fan catarro, forman parte do complexo patolóxico que causa tos das canceiras, e outros fan unha enfermedade intestinal que, bueno, o que comentamos no vídeo da parvovirose. Fai unha enfermedade parecida á parvovirose, máis suave, pero como un animal colle ao mesmo tempo parvovirus e coronavirus, as consecuencias poden ser máis graves que causa xa de por sí o parvovirus. Cuidado. Nos gatos, pois, temos un coronavirus do intestino que ten facilidade para facer unha determinada mutación e cando a fai, en lugar de vivir nas células do intestino, viven un tipo de glóbulos blancos que se chaman macrófagos e fai un problema inflamatorio que se pode manifestar de dúas maneiras, ou producindo líquido, son gatiños que teñen líquido dentro do peito, líquido dentro da barriga, ou facendo unhas lesións duras, callosas, que se chaman granulomas, e que non deixan que funcionen normalmente os órganos internos. Vais enchendo o corpo destes granulomas e son gatiños que o que vemos é que se poñen desanimados, perden peso, comen mal, se van consumindo pouco a pouco. Non hai un tratamento comercializado. Una pena. Hai tratamentos experimentais prometedores, pero a día de hoxe non hai comercializado un tratamento eficaz. De maneira que, bueno, levaos a un mal final. Aquí é importante, por tanto, evitar que se expoñan a situacións de risco, a contactos, sobre todo en comunidades de gatos, porque é máis probable a mutación en gatos que viven en comunidades. Comercializouse unha vacina, pero non funcionaba nada ben e deixou de comercializarse. E coa diarrea por coronavirus dos cans, o mismo. Isto parece ser orientativo de que facer unha vacina contra un coronavirus non é nada sinxelo. Nas aves existen vacinas, pero, bueno, é un tipo de coronavirus distinto, unha especie bastante distinta, e de todas as maneiras, pois, bueno, no desenvolvemento das vacinas para as persoas estánse poñendo un montón de recursos. ¡Menos mal! Estáse aprendendo un montón. Esperemos que se consiga nun plazo bastante breve unha vacinación eficaz e esperemos tamén que o coñecemento que se está xenerando sobre vacinas contra os coronavirus en persoas teña aplicación e permita que podamos ter vacinas máis eficaces para os nosos animaliños pois nun futuro a medio plazo. Esperemos que sí, apostemos por eso. Amén. Pois dúbidas que teñades, podedes poñernos na caixa de comentarios, pois sabedes que nos podedes propoñer temas, darnos moitos likes, suscribirvos se queredes formar parte da familia Veterinario de Familia, e aos amigos de Veterinario de Pollo invitámosvos, como sempre, a que se queredes participar nos nosos vídeos contando algo que se sea interés para todos. Como sempre, un biquiño para toda a familia. Chao.